O texto bíblico de hoje é João, capítulo 21, versículos de 1 a 19. Neste texto, Jesus se aparece aos apóstolos quando estaban pescando. Tiñan ficado a noite toda traballando, pescando, e non tiñan pescado nada. Jesus aparece na margen do lago de Genesaret, onde estaban pescando. Eles non recoñecen que é Jesús e lles dice: «Mozos, ten algunha coisa para comer?» Eles responden: «Non». Jesús lles dice: «Lanzai a rede á direita da barca». Fixeron o que Jesús lles falou e pescaron unha grande quantidade de peixes. En ese momento, João diz a Pedro: «É o Señor». Pedro se joga no mar, non estaba moito longe da margen, e cando chega lá, ve que Jesús tiña preparado fogo para asar o pescado. Comeron juntos e depois de comer, Jesús pregunta a Pedro por 3 veces: «Pedro, me amas máis do que estes?» Pedro responde: «Sim, Señor, tú sabes que eu te amo». E Jesús lhe encomenda que cuide de súa igreja, dicendo que ele será pescador de homes, que ele será quen cuide de súas ovelhas. Este texto nos leva a pensar sobre unha realidade de nosa igreja. Nós tamén temos a sensación, como os apóstolos no texto de hoxe, de que non pescamos nada. Ou seja, nosa ação evangelizadora na igreja non ten os resultados que nós desearíamos. As persoas non están moito interesadas pelo religioso. Seus intereses son máis materialistas. E entón, moitas veces, a pesar de que facemos, creo, un bon traballo pastoral, mas non obtemos os resultados que desearíamos. Que acontece? Creo que o texto de hoxe nos dá algunhas dicas sobre como debemos traballar para que noso traballo evangelizador seja eficiente. Vemos que no texto os apóstolos non conseguiron pescar nada cando fixeron ese traballo do seu xeito. Porén, cando Jesús lles dice que ten que facer de outro xeito, ou seja, do xeito de Jesús, entón é cando acontece esa grande pesca milagrosa. Creo que esta é unha dica moito importante tamén para o noso modo de traballar na igrexa. En lugar de facer as coisas do noso xeito, temos que facer as coisas do xeito de Jesús. Que quer dizer facer as coisas do xeito de Jesús? A xente estar moito unidos a Ele. Ás veces traballamos moito, mas nos esquecemos de cuidar de nosa vida espiritual. Corremos o risco do activismo, de facer moitas coisas, mas non facelas en nome de Jesús, non facelas unidos a Jesús. Precisamos, por tanto, cuidar de nosa vida espiritual, cuidar de nosa relación con Jesús, porque só así noso traballo evangelizador será testimonio desa unión que temos con Ele. Eu creo que a eficiencia no noso traballo pastoral non depende da cuantidade, mas da cualidade. Non se trata de acrescentar máis tempo de traballo, máis dedicación, máis reunións. Tudo isto já facemos. Se trata de que o façamos iso mesmo con outra atitude, de unha maneira máis espiritual.
E creio que o texto de hoxe tamén nos dá outra dica para o noso traballo pastoral, que é facer noso traballo con amor. E o que Jesús pede a Pedro. Jesús pede a Pedro, pregunta mellor, Pedro, me amas? Esta é a condición para que Jesús confíe nele. E esa é a condición para que o noso traballo pastoral tamén seja eficaz. Facelo con amor, facelo unido a Jesús. Desa maneira evitaremos algúns erros que nos cometemos ao realizar o noso traballo pastoral. Ás veces buscamos o suceso persoal, ficamos facendo coisas na igrexa para sermos elogiados, para sermos recoñecidos, para sermos valorados. Non esquezamos que noso traballo é para que Jesús apareza, non para nós aparecer. E así evitaremos tamén, se estamos unidos a Jesús, a división. Este é outro dos motivos que tamén non axuda moito na evangelización, mas prejudica a división entre nós. Cada un quer prevalecer sobre o outro e desa maneira estamos ás veces brigados entre nós. Se estamos unidos a Jesús, se nos preguntamos como Jesús agiría en meu lugar, se estivese en meu lugar, se eu teño esa intimidade con Jesús na oración, eu evitarei buscar aparecer e evitarei tamén as brigas dentro da igrexa. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.